primeiramente moita atención que a señora concelleira delegada nesta área. Foi moita casualidade que se ausentase hai uns minutos antes de tratar esta proposta da alcaldía. Me parece moita casualidade. Pero bueno, por outro lado, é unha pena, señora Garrote, que este tan en contra de este regulamento e o critique tanto en o pleno de agosto vote a favor dele. Iso é algo que me chama moitísima atención. Por outro lado, o goberno e os grupos da oposición que apoiaron este regulamento no pleno de agosto, algún problema, señor San Pedro? Sí. Sí. Señor presidente, continúe. Porque cando vostede falou, ninguén te interrompiu, pero ou eu por lo menos non. Pois, Eu por lo menos non. Señor Vale? Señor Pedro, por favor. Pois, pero tamén aplico o Continúo. Non, aplico o conto tamén cando está intervindo outro vostede tamén. Ten vostede a oportunidade. Ben, si o goberno e os grupos que apoiaron este regulamento do pasado 7 de agosto romperon dito consenso, o cual o Bloque Nacionalista Galego retomou a proposta de inicio, o inicio do regulamento que nos presentamos xa vai facer en febreiro un ano, o cual o aprobado ao que nos propomos difire moito do proposto inicialmente. Ben, como ben sabedes todos, Pontareas non contaba cunha ordenanza reguladora das axudas de emergencia social, e esta é unha labor que lle compete ao goberno, o cal está obrigado a realizar este tipo de normativas para que poidan ser aprobadas en pleno os informes pertinentes. Diante do desinterés e a despreocupación do goberno do Partido Popular deste Concello, e por moito que lles pese a outros, o BNG propuxo un texto que se registrou, como ben dixen antes, a principios de febreiro. E gracias a isto, o pasado agosto se fixo unha aprobación inicial do regulamento. E hoxe voltamos a estar aquí a debatir unha problemática que non fai máis que agravarse día a día. Esta proposta de regulamento, despois de varios meses de atraso, comeza a ser consensuado con todos os grupos da corporación. Agradecer dende aquí, xa que non o pude facer no pleno do mes de agosto, o traballo e a colaboración das traballadoras sociais dos servicios sociais deste Concello e as aportacións realizadas tanto de Vermella, Cáritas como Ponte Solidario. Pola nosa parte, fixemos cesións para poder contar cunha normativa que garantizase a atención de necesidades básicas ás familias que peor o están pasando. E, ainda que non nos satisfacía completamente, facilitamos que se chegara a un acordo de todos. Temos xa un texto consensuado a la por maio e aparece en escena a señora concelleira Belemillas, desacreditando o traballo realizado pola oposición e tamén o da súa compañera de goberno, a concelleira Rosa Fernández. E nos di que as axudas son de concurrencia competitiva e as outras de concesión directa. E, polo tanto, estas últimas non poden entrar na ordenanza. Si, como consecuencia dos informes, é necesario modificar en algo a redacción, sen cambiar o objetivo do fondo, e o dixemos xa daquela en varias reunións, corresponde ao goberno os técnicos buscar o encaixe legal do que se quere facer, salvo que non haxa vontade política e se busquen excusas para non aprobar unha ordenanza en condicións para este Concello. As axudas de emerxencia social, pola súa propia motivación, son subvencións directas e, polo tanto, non son de concorrencia competitiva. Seguimos dicindo que o texto proposto desvirtúa claramente os obxectivos da ordenanza ao non contemplar a tipoloxía de axudas consensuada entre todos os grupos da corporación e que debe figurar con calquer ordenanza deste tipo. Propoñemos con estas alegacións presentadas unha redacción que entendemos non debe ter reparos que impidan a súa aprobación, igual que xa se aprobou noutros concellos. Se deixan fora as axudas para necesidades básicas, como é a alimentación básica e a higiene persoal. Se deixan fora as axudas para material escolar,
para actividades municipais extraescolares e tamén as axudas para actividades municipais, ou seja, actividades extraescolares financiadas polas AMPAs, os centros públicos municipais. E, por todo isto, o BNG presenta alegacións a este regulamento inicialmente aprobado no mes de agosto. En resumo, o que nós pretendemos é engadir estas axudas para necesidades básicas, alimentación básica e higiene persoal, que contaría con 2 líneas de actuación para dar cobertura ás axudas para esta necesidade, que sería o Centro de Reparto de Alimentos, que xa se está facendo ahora coa entrega de produtos perecedoiros, e outra línea sería o vale de compra nominal. Ao contrario, co Centro de Reparto de Alimentos, con este vale se adquirirían produtos perecedoiros, carne, peixe, fruta, etc., destinados a cubrir as necesidades básicas. Outro apartado que nos pretendíamos engadir nestas alegacións é, no final do apartado número 1, esta axuda de comedor escolar, previo informe do técnico correspondente, cubrirase tamén fora do período escolar. Incluir, a parte da axuda 9.1 do comedor escolar, unha nova axuda, que é a 9.2, axudas para material escolar e libros de texto, dirixidas tamén a idades comprendidas entre os 3 e os 18 anos, subvencionaríase a un máximo de 150 euros. Outro tipo de axudas serían as axudas para actividades municipais extraescolares e a outra é a fomentada polas AMPAs, que sería coa finalidade de conciliar vida familiar e laboral. Todo isto moi resumido, con unha serie de requerimentos de documentación, conforme os pais están traballando os dous e se poden adaptar a este tipo de axudas. Ben, para min e para o BNG unha vergoña que este Concello aprobe este regulamento neste Concello e coas necesidades que temos neste Concello. E sodes vos os responsables, vos e vos por aprobar. Por lo tanto, o BNG vai defender a proposta e votar en contra de desestimar as alegacións e imos apoiar tamén as presentadas por Corte Solidario e votar en contra tamén da desestimación que coinciden en gran medida os planteamentos do BNG sobre as axudas de emergencia social. Nada máis por hoxe.